Os galegos pagamos cada vez máis co móvil nas tendas e facemos ben. Os expertos din que é moito máis seguro que facelo coa tarxeta física, Sabela. É certo, é que o de facer este xesto é cada vez máis habitual, sobre todo entre os menores de 34 anos, porque 8 de cada 10 persoas que teñen menos de 34 anos elixen o teléfono móvil para pagar. E ademais é unha tendencia que nos beneficia a todos, porque os enxeñeiros informáticos expertos en ciberseguridade din que ademais é o método máis seguro de pagar co teléfono. Por que? Pois, entre outras cousas, porque cada vez que pagamos co móvil é como se fixéramos un pago desde cero, como se utilizáramos unha tarxeta nova de cada vez. Digamos, o número da tarxeta nunca viaxa, senón que a convirte nun toque, un número único para cada transacción, e incluso a tenda non pode ter acceso aos datos da tarxeta, polo tanto temos unha capa de seguridade moi forte. Os uso máis o móvil, suelo usar o móvil, é máis, penso que é máis cómodo, é máis rápido, tampouco pide PIN. Todo o mundo, incluso xente de 30, 40, 50, xa comeza a pagar en todo tipo de comercios, tanto na opción de turno como en hostelería de día, co móvil. Sen embargo, segue habendo problemas porque, segundo a Garda Civil, en Galicia é máis común que che rouben cartos da conta ou roubarche o teléfono móvil, non tanto, claro, a tarxeta física do banco. É dicir, é importantísimo activar as medidas de seguridade que ten o noso teléfono intelixente. Acceder ao teléfono coa huella dactilar ou, por exemplo, coa lectura da cara, no? Co Face ID que temos. Con eso, o que garantimos é que, aínda que non lo roben, aínda que o extraviemos, ninguén vai poder acceder porque non depende dun PIN. Control facial tamén para pagar cho piden, ¿no? Como un dibujito e la huella del dedo. Teño o PIN e tamén, en calquera caso que perda o móvil, xa desactivo a tarxeta e todo dende o ordenador e xa está.